As 12 probas de Asterix. No ano 50 antes de Cristo a Galia estaba cuberta de fragas impenetrables, onde reinaba un apacible silencio. Soamente o rechouchío dos paxaros. Un momento, por favor. Borren esa quincallada dai. Gracias. Dicía que no ano 50 antes de Cristo a Galia estaba cuberta de fragas impenetrables onde reinaba un apacible silencio. Xulio César, despois de feroces combates, lograra conquistala para imprimir nela a pegada triunfal da civilización romana. Sí, no ano 50 antes de Cristo toda a Galia estaba ocupada polos romanos. Toda? Non. Nun recuncho da Armórica seguía resistindo unha pequena aldea rodeada de fortificacións romanas. Os habitantes desta aldea... Pero, aínda é preciso presentalos? Hai alguén na sala que non os coñeza? Vale, está ben. Vounos presentar. Esta palloza é a morada do xefe indiscutible da aldea, o temible Abraracurcix. Carabeliña, son eu quen ten que ir enriba do escudo. Para algo son o xefe. Vou ao supermercado, xa cho devolverei. Entrementres fai a limpeza. Que te la casa como un cortello. Vamos, avante. Vel aquí o bardo Asuranceturix. A súa arte pertence a unha época futura. O seu talento musical non é apreciado e fanselle críticas con non moita sutileza. Este é Ideafix, mascota da aldea e vello amigo de Obélix, repartidor de menguires. Veña, traemo Ideafix. Estoulle ensinando a traer menguires, así poderá serme útil no meu traballo. Obélix non dubido da intelixencia de Ideafix, pero non che parece un pouco pequeno para cargar menguires? O que ven de falar con tanta sabedoría é Asterix, o guerreiro máis valente da aldea, protagonista de célebres tebeos de aventuras que, traducidos xa a todas as linguas do mundo, están á venda en todas partes. Salute! Hello! Hi, boys! Sayonara! Prost! Ándele, cuate! Aloha! Cocorico! E como esta aldeiña é quen de facerlle fronte cunha presa de guerreiros ao poderoso invasor romano. Pois ben, isto é posible gracias á poción máxica que prepara o abelencioso druida Panoramix e que proporciona unha forza sobrehumana aos que teñen a sorte de tomar.
Non, Obelis, non. O efecto da poción é permanente en ti. Recorda que caíches no pote cando eras neno. Recorda que caíches no pote cando eras neno. Ña, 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 ña. ¡Recorcio, oh romano! Centurión, é inútil tentalo de novo. Ben sabes que será unha desfeita. Eses tipos non son humanos. Poida, pero son ordes do César. Quen sabe, ao mellor desta collémolos por sorpresa. ¡Á porta! ¡Deixádemos! ¡O ataque! ¡Deixádemos aquí! ¡Esteme! ¡Está visto! ¡Son superhomes! Non son humanos. É certo que non son humanos. E sen que non houbo sorpresa ningunha, Centurión? Non, pasou o de sempre. Vouche dicir unha cousa. Orates frates cun galus non trates. Bah, estes tipos farán do latín unha lingua morta se César insiste en que loitemos contra eles. Non son seres humanos, Centurión, con nós máis ben foron inhumanos. Tes razón. Non o son. Se o fosen non poderían vencer as nosas lesións. Claro que non. Se cadra son deuses, e non se pode loitar contra os deuses. Voullo dicir a César. Os deuses venceronnos de novo. Deuses? Chamas deuses a unha grea de pailáns? Facedesme rir. Hai que recoñecer que eses pailáns están poñendo o teu poder en ridículo. Eu coido que chegou o momento de facermos fronte á situación co maior realismo. É imposible loitar contra deuses. Tratando de razoar como sempre de maneira constructiva e co ánimo de ser totalmente imparcial, temo que debo chegar á seguinte conclusión. Nunca poderemos vencer os deuses. Supoñamos que soamente son semideuses. De todas formas, a situación é desesperada. Poñamos como exemplo a Hércules. Alguén loitaría contra Hércules? Hércules! Deuses, semideuses. Heimos demostrar pusilánimes conselleiros que eses malpocados aldeáns son simples mortais. Bruto, deixa de xogar con ese coitelo, podes mancar a calquera. Como poderás demostrarnos que eses homes non son deuses, ó César? Irei en persoa onda eles, e sometereinos a probas que só os deuses poderían pasar. Si, eses son deuses, sometereime a eles. Pero se son mortais, e só mortais, coñecerán a carraxe do César. E por Xúpiter prometo que terminarán no estómago dos leóns do circo. Traédeme asiño o meu carro, e unha escolta. Creo que chamaron Carabeliña a Buster Kenneth. Xefe, o César está ás portas da aldea e quere falar contigo. César? Xulio César? O tal. ¡Ah! ¡Algo para secar los pés!